Berro mar embravecido na tempesta. Os bruños, os meixigos, os miñardos, as doeiras, a praia da Langosteina, o mar de fora, o rostro, mimiña e arnela. Berro tordeiro, o socavo, o centolo e o berrón, as albas. A tarde quería soñar, inventando músculos de outono, follas invertebradas e lúas de pulmón sonámbulo. Porque quizáis sós asesaríamos os arrecendos das magnolias húmedas, buscando as liñas dos espellos rotos. Gracias. Anana de Lampedusa. Durme, durme, non menos. Axouxeres nos soños e burbullas de cores. Durme, que non hai para ti un nome na tua terra seca, na tua terra cansa. Durme, metralla e cinza, onde xa non se escoita o canto das lunas. Durme, e non fagas caso dos salmos meus ollos. É mar, que non vaguas, é mar, o meu berce. Durme, máis taló, os soboes da terra primitiva. Durme, outras. Por iso, promete que revenderás a tua vida a prezo de amigo, cando xa non te interese ou decidas comezar outra. Tratarei xa con cuidado. Podemos combinar para ir de copas, os tres, sempre que queiras. Así seguirás en contacto con ela, en fin de semana, ternos polo menos. Darecho unhas chaves da casa, para que poidas vela, incluso a horas intempestivas, até que te vayas despegando dela. Ou desexes trocarma pola nova, si esta non acaba de convencerte, ou pensas que podes entrar dentro da vida. Moitas gracias. Os crepúsculos que nos nacen na palma. Coa chama acendida descubriremos o mapa oculto e a roda do temón que goberna o instinto, porá os rumbos que desembocan ebrios no labirinto do silencio. Sob a tenue gravidez da lúa, un teito de estrelas como vagalumes a boiar. Atravesamos a cegas a línea inerte do horizonte. A cartografía visible de mares sin coordenadas. O tempo oculto en rugosos sin agudas, sin calendarios, mas coas nosas máis curtidas en un millón de ventos. Recoñézome nas mans do tempo que me traballar. Labregas do mar maior, redeiras de marés desarilladas, curandeiras da negritude, sedelas de amores prohibidos, anzois de adeuses que cosquen longe, corpos proa de ventre redondos dilatados, estriados de vida, entregondos pedidos de alivio. Andan as nove ondas a rogar en infértiles humidades. Toas de acibeche, aullar o mar, morrer,
puntual de salseira de botada. Pano a cabeza, puxe tamén a renegar das ondas que van para non voltaren. Universos de silencios apertados nos petos de mandíbula. Neste mar, sen rexistro de propiedade, respiranse son silencios destronados. Pois de ser un libro, que sen este poema para os dous, para Xosé e para Roberto. O corazón é océano de fogo líquido, barco iluminado desde dentro dos ollos por esta condensación dos sonhos en tacto de espuma recén criada. Unha tras outra caen estrelas na lingua dos sonhos, atravesando as marés, medrando nos asas cun saber convulso nas súas pontas desmedidas, mudando as palabras en conmoción navegada fora da cegueira dos mapas, procurando esa alba esférica do poema que inaugura o piso. Pedro Mar! ¡Dale! Os últimos xeiteiros en partir, os do sur, temosos e mesmo taciturnos, perdíanse no caso amargo das miradas. Atrás, como nos días de fatal ausencia, quedaban a mornura do fogar e a calma dun regazo octoxenario. Sol a sol, nun longo ronsel de incerteza, como áncoras intactas e voraces, os últimos xeiteiros ingraban novas lúas e crepúsculos. Eles sabían do mar, porque xurdiran do sal. O mar só reflectía as chagas dos seus dedos malferidos. Pero eles eran os últimos xeiteiros en partir. Aqueles que a media lúa, algo tremosos e armados dun remos de pau de carballo en cada seu tolete, bogaban, case niño, caras escuras e argazosas augas que a certeza mostraba paciturna. Eran o pan ao sur das súas famas. Bueno, muller sentada na beira mar. Indiferente a auga que lle dan os pés, a súa ollada traspasa a liña do horizonte. O pensamento vaga na luz que se esvai. Acaso recorda agora unha pintura de Basel, aquela mañá, o recendo do café, xente extraída que pasaba indiferente ao cadro, onde unha xaube coberta con un veu e xeiro contempla o mar na lonxa dun chata. Inmersa na lectura dun libro que tirou da mochila, non é frío que comeza a sentir nas xemas dos dedos, senón a súa ollada tendida no alema, a inmobilidade azul que oscurece sen forma. Se llenda ante un mar canso, no silencio do ocaso, lembra outra muller sentada fronte ao mar, o pensamento dunha presa de cinza o alto na alfa das chamas.